E sabes, Lamela, onde non están a dormir nada ben estas últimas noites? A ver, onde? Cóntame. En Negreira, sabes por qué? Por qué? Non sabes? Sí. Pois mira estas imaxes. Mira Mira estas imaxes. Porque a Sociedade Deportiva Negreira conseguiu superar a fase previa da Copa do Rei de Fútbol e o vindeiro día 28 deste mes de outubro vais enfrontar a un equipo da primeira división, ni máis ni menos que a Real Sociedade. Todo un hito histórico, un momento histórico, tanto para a Sociedade Deportiva Negreira como para todos os seus seguidores. E con todos eles, para saber como están a vivir estes días previos, estivo a nosa reporteira máis... Deportiva. Máis deportiva e máis deportista, que non é outra que a nosa querida Erea. Con humildade pero sen medo, o S de Negreira lánzase á batalla dos soños. Un equipo modesto pero valente, disposto a facer historia contra un xigante de primeira división. Se fala de outra cousa. Ademais que, bueno, eso, hai entrevistas todos os días, que os xogadores fan diario, algún xa é unha estrela televisiva. Para nós é un soño, é un partido que na nosa vida esperábamos vivir. Ao final, que veña aquí un equipo de primeira división como a Real Sociedade, de pequeno nin o imaginas. Son partidos que crean identidade de pueblo. Estamos emocionados con algo histórico para o club, porque sempre vai quedar aquí para a historia do povo, esperando que non se Cibeles, que a Praza das Vacas se volva a encher por si gañamos, entón si que armamos. Non, eu xa dixen que éramos favoritos e sigo pensando. Cada día que pasa máis favoritos, que as suplitorias que van a poñer e con todo, somos favoritos hasta o minuto 1. Despois, a partir do 1, xa creo que son eles. Sí que entre eles hai, bueno, pues, a típica coña e ganas de que chegue ese partido, pero sobre todo por encher este campo. É algo que, bueno, que a mí me emociona pensar que este campo poda estar cheo todo alrededor. Nunca hubo 3.000 ou as 3.000 e pico personas que se conta que van a ver este martes. Porque a vosa realidade é moi diferente a dun equipo profesional. Todos os xogadores teñen un traballo aparte, non é así? Sí, bueno, algúns estudian e outros teñen un traballo aparte. Hai xente que é policía, xente que, bueno, son profesor. Non podemos vivir, ni se vive desto, ni é un hobby que che, pois, con axuda. A ver, atrévete a dicirme un resultado. Bueno, eso é moi atrevido, pero bueno, 2-1. 2-1 para o Negreira. Sí, claro, hai que vir con optimismo. A túa misión é deixar a portería do Negreira a 0 contra a Real Sociedade. Como vas facer? Bueno, vai ser un traballo complicado. Se non se pode ser deixar a 0, que sean os menos goles posibles. Creo que máis espectacular para nós, ou por lo menos para min, foi conseguir esa clasificación. Desde logo que vamos a competir, eu creo que a xente vai apoiar e a ver como está ese partido. Eu quero saber se vai haber prima se gañades a Real Sociedade. Obviamente xa vai haber prima por xogalo. Creo que por pasar o día do Testil xa hai polo menos 3 churrascadas apalabradas. Non tan mal, Non, moi ben. Incluso habrá que aumentar un pouco a prima esa e intentar rascar o máximo posible. Falaremos coa presidencia. Unha cousa, eu penso que temos que facer unha porra. Veña, imos aló. Eu digo que o Negreira vai ganar 5-1 a Real Sociedade. Pasaca Copa do Rei. E canto xogas? Eu xogo, bueno, agora digo que xogo, primeiro di ti. Eu 1-0 firmaba. Bueno, a ver. Tampouco hai que lanzarse polos aires. Eu creo que con marcarlles un gol e que non nos metan ningún... Nada é imposible, hai que soñar en grande, Mira, pois, como nós cumplimos sempre as nosas promesas no Hora Galega... Somos xente de palabra. Se gaña o Negreira, poñemos a camiseta e presentamos o programa coa camiseta posta. Feito. Que che parece? Pero tena que mercar produción. Home, está claro. Tena que mercar produción. Emprazamos o noso equipo. Ou se a Sociedade Deportiva Negreira nos quere facer chegar un par de camisolas para que nós presentemos a Hora Galega, nos encanta. Eso gustame ainda máis. De feito, poden vir aquí un día, invitámolos a todos, facemos aquí a alineación. No noso sofá, bueno, 3 ou 4 ou... Sí, xogamos aquí unha pachanga rápida. Bueno, imos con outra pachanga.